Hoxe imos darlle voltas a unha desas preguntas que, casi todo mundo se fai nalgún momento. Por que estamos aquí? Pero, ollo, imos esquecer as grandes teorías. O que queremos son consellos prácticos, cousas que poidamos facer para atopar a felicidade no noso día a día. Así que, aí vai, a gran pregunta. É unha desas que dá para pensar, non si? Pero, e se o problema non fose a resposta senón a pregunta en sí? E se levamos todo este tempo facendo a pregunta equivocada? Pois mirade, a fonte que imos analizar hoxe ten unha opinión, digamos que bastante directa. Basicamente, dinos que facerse esta pregunta é en realidade un erro. Unha idea que choca, verdade? Imos descubrir por qué. Vale, entón, imos ao miolo da cuestión. Por que din que buscar un porqué? É como meterse nun cañellón sen saída. Pois a clave, ao parecer, está na propia natureza do noso nacemento. A idea central é bastante sinxela se o pensamos ben. Non eleximos nacer. A nosa existencia é fruito do azar, dunha serie de coincidencias. Non había un gran plan, nin un propósito divino. E esa necesidade que sentimos de atopar un significado, pois non ven de fora. Nace de nós mesmos, xusto porque xa estamos aquí. Entón, se a pregunta por que existo non nos leva a ninguna parte, que facemos? Cal é a alternativa? Pois a proposta é un cambio de perspectiva total, e a verdade é algo moi liberador. E aquí está o xiro de guión. En lugar de obsesionarnos coa orixe, co porqué, centrémonos na experiencia, no agora. A pregunta que de verdade importa non é por que estou aquí, senón como poido vivir o mellor posible mentres estea aquí. Ves a diferenza? Abre todo un mundo de posibilidades. Esta idea de liberdade é super transformadora. Nacer sen un propósito predefinido non há un baleiro, é todo o contrario. Libéranos desa presión de ter que cumprir un supuesto destino ou de ter que alcanzar unha meta que alguén nos puso. Non, somos libres, de verdade, para definir o noso propio camiño. Moi ben, todo isto soa señal, pero como levamos á práctica? Como vivimos felices hoxe? A fonte da que falamos resume todo isto en 3 pilares. 3 accións moi concretas que podemos empezar a aplicar hoxe mesmo. Aquí os tedes. Autosuficiencia, competir só con nós mesmos e mellora continua. Poden parecer sinxelos, pero o truco está en como os aplicamos no día a día. Imos ver cada un polo miúdo. Imos co primeiro, que é a base de todo. Ser capaz de coidar de ti, de ser independente económicamente. Iso é a pedra angular da dignidade, porque se non tes iso cuberto, é moi difícil construir nada máis. Toda a enerxía vaise en sobrevivir, simplemente. O segundo pilar é un cambio de chip total. Vivimos nun mundo que nos empurra a compararnos constantemente cos demais, e eso só xera estrés e ansiedade. A proposta aquí é, deixa de mirar pa os lados, mira para dentro. A satisfacción de verdade, o orgullo bo, ven de ser hoxe un pouquiño mellor do que eras onte. A competición é contigo. E o terceiro piar é o que nos mantén en movimento, o que fai que isto non pare, porque a felicidade non é un lugar ao que chegase xa está. É un camiño, un proceso. E que significa iso? Pois comprometerse a aprender sempre, para non ser ignorantes, a ter autodisciplina, para non deixarnos levar polos impulsos, e a reflexionar, para ser mellores persoas cada día. E agora chegamos ao concepto final. Para min, o máis potente, o máis transformador de todos. É unha idea que pode cambiar por completo como vemos o mundo e a nosa vida nel. Cando pensamos no ceo, que se nos ven na cabeza? Pois normalmente, un lugar ao que se chega despois de morrer, non? Unha recompensa futura. Pois esta filosofía proponnos algo radicalmente distinto. O ceo non é un lugar ao que imos, é un estado que vivimos, aquí e agora. Esta frase é que o resume todo. Non hai que esperar, non hai que buscalo ningún outro sitio. O paraíso, o ceo, é simplemente isto, a nosa existencia, a vida mesma, con todo o bo e o malo, con todas as súas maravillas e as súas imperfeccións. E isto lévanos a unha conclusión brutal. O ceo e o inferno son creacións nosas, non son sitios aos que imos, senón estados que creamos coas nosas accións de cada día. Cando vivimos en armonía coa xente que queremos, cando amamos, cando cuidamos, estamos construindo o noso ceo, aquí e agora. E cando hai pelexas, cando facemos dano, pois estamos vivindo no noso propio inferno. E para reforzar todo isto, mirade esta cita de Epicuro. Basicamente o que di é: se estamos vivos, a morte non está. E cando a morte chegue, nós xa non estaremos. Así que, por que preocuparse? O único que temos de verdade é o presente, o agora. E aí é onde temos que poñer todo o foco.
E con todo isto en mente, rematamos con unha última pregunta. Unha pregunta que nos devolve todo o poder. Se de verdade aceptamos que este momento, este día que temos por diante, é o único ceo que temos garantido, entón, que vas facer con el?